Achegar a literatura galega aos máis pequenos e poñer en valor a figura de Rosalía de Castro non só como escritora, senón tamén como valedora da lingua son algúns dos obxectivos do programa de actividades que desenvolverá o Concello da Pobra. Estes últimos anos seguimos traballando cos pequenos, cos máis pequenos e cas máis pequenas, porque creemos que eles son a parte importante tamén para seguir pois ensalzando esta figura, non, de Rosalía, para que as novas xeracións conozcan un pouco pois quen foi Rosalía de Castro e o que significou para a nosa terra. A parte de como figura literaria, tamén pois como muller e como defendeu a nosa lingua en aquela época, non, que non era tan doado. Os actos institucionais terá lugar o luns 23 de febreiro coa tradicional lectura de poemas e ofrenda cívica ante o busto de Rosalía, que culminará co reparto de caldo de gloria. Ao longo de toda a semana desenvolverase tamén un concurso dirixido a escolares de primaria, que deberán atopar a 7 Rosalías diferentes nos escaparates dos máis de 30 comercios que se sumaron á iniciativa. Imos comenzar con unha lectura de poemas no que participa alumnado do Colexio Salustiano Reieiras e Pilar Maestú Serra. Logo teremos a continuación a ofrenda institucional coa colocación de flores e o discurso. E imos rematar este acto pois con un reparto de caldo de gloria. Logo, para os colexios de primaria temos o xogo das 7 Rosalías. Participan unha trintena de comercios aquí locais que van a ter nos escaparates unha figura de Rosalía e todas 30 e pico son esta figura, menos 7 que van a ir diferentes. En ela teñen que buscar os rapaces e rapazas en que escaparate están esas diferenzas. Os participantes entrarán no sorteo de medio cento de agasallos que se realizará o día 6 de marzo.